Accidente múltiple na autovía do Barbanza, a altura de Boiro. Houbo 5 vehículos implicados e 4 persoas feridas. Por sorte, ningunha de consideración. Que tal, saúdos? O impulso ao novo centro de saúde e o desenvolvemento dos polígonos industriais, dous dos grandes fitos deste 2025 no concello de Caldas. Así o destaca cando menos o alcalde, que salienta tamén a apertura do novo fogar do Maior ou o reforzo do mantemento e a limpeza en todo o municipio. Hoxe o rexedor socialista fixo balance deste primeiro ano do seu mandato. Tamén fixo balance deste 2025 a alcaldesa de Marín, María Ramallo, destacou obras como as da Avenida de Ourense, de Concepción Arenal ou da Rúa da Ponte, que asegurou avanzaron na transformación urbana da vila. Sobre a gran obra desenvolvida no concello, o auditorio, agarda que estea rematado a principios do 2026. As obras da nova Casa da Cultura de Boiro, que se están a executar estes días, tiveron hoxe un avance importante coa demolición da bella estrutura do edificio. Os traballos foron seguidos de preto polo delegado do Goberno, Pedro Blanco, que se achegou a Boiro para comprobar a súa marcha. O Concello de Pontevedra pon en valor o dinamismo económico da Avenida de Lugo. O supermercado Lidl, instalado nesta zona, trasladou ao goberno local o seu interese en ampliar as súas instalacións na parcela que ocupa. A súa intención é construir un aparcadoiro soterrado. E hoxe nas novas estaremos en Ribadumia, no Belén de Francisco Martínez, que celebra este Nadal a súa maioría de idade. Sí, porque hai agora 18 anos que este home comezou a darlle forma a este nacemento que non deixa de medrar. Coa última ampliación, rolda xa os 40 metros cadrados con diferentes escenas e representacións, todas elas con figuras en movimento. Para conseguilo, Francisco leva todo o ano traballando. Bueno, pois dentro dos minutos vemos o detalle ese nacemento. Agora imos comezando as novas do día. O impulso ao novo centro de saúde e o desenvolvemento dos polígonos industriais, dous dos grandes fitos deste 2025 no concello de Caldas. Así o destaca cando menos o alcalde, que salienta tamén a apertura do novo fogar do Maior ou o reforzo do mantemento e a limpeza en todo o municipio. A piques de facer un ano na alcaldía, Jacobo Pérez avanza para 2026 a adquisición de novos terreos na contorna da Tafona para acoller distintas actividades ou a construción dunha ponte peonil sobre o río Umia. Ainda non hai un ano desta imaxe cando Jacobo Pérez asumiu o bastón de mando de Caldas, pero hoxe o socialista quixo facer o seu primeiro balance. Di que neste 2025 sentáronse as bases para seguir construindo a vila do futuro sen esquivar momentos complicados como a perda da aula de educación infantil no Colexio San Clemente ou o polémico estudo da variante de Caldas. Non nos puxemos de perfil, non nos agochamos, reclamámoslle. Cando hubo que reclamarlle a Xunta, reclamámoslle a Xunta, e cando hubo que reclamar ao Estado, reclamámoslle ao Estado, poñéndonos sempre na pel daqueles que perdían eses dereitos e que ian a perder, posiblemente, esa calidade de vida que, por outra parte, lle queremos dar. Destacou tamén fitos importantes como as xestións municipais para impulsar o novo centro de saúde. Estamos avanzando en poñer a disposición o antes posible a parcela, unha vez firmado o convenio, desbloqueamos tamén os expedientes, para poñer esa parcela a disposición da Consellería de Sanidade. Tamén o desenvolvemento dos polígonos do Pousadoiro e de Paradela Carracedo. Sobre este último, o Concello xa dispón do borrador do convenio con Zona Franca que fará posible o seu desenvolvemento a partir de 2026. Un proxecto moi ambicioso, estamos falando de 800.000 metros cadrados, é un proxecto que, como dicía, vai favorecer ese asentamento veciñal, poboacional, tamén na nosa vila. En materia social, Pérez destaca o novo fogar do Maior. Que era algo que nós habíamos prometido, que tamén a xente levaba demandando moitísimos anos, bueno, hoxe é unha realidade. Puxo en valor tamén o impulso a servizos básicos en todo o concello cunha rede de saneamento máis ampla ou a construción de Edar de Fieitoso. Tamén un reforzo do mantemento e a limpeza do rural e o centro urbano. Continuaremos este ano con ese mismo traballo, porque tanto uns como outros son traballos que no feedback, no cara a cara ca xente,
que tamén estamos mantendo e incrementando, estamos notando que gusta e que era necesario. E tamén xa coa vista posta no 2026 comprométese a facerse con novos terreos na contorna da Tafona. Son os terreos que están próximos, que están dentro do propio casco urbano, por dicirlo de alguma maneira, que nos valdrán para moitísimas cousas. Pode ser para eventos culturais, sociais, para eventos deportivos, para aparcamento cando non haxa ningún deles. E tamén unha ponte peonil sobre o Umia entre o Paseo da Tafona e o Camiño Real. É outro proxecto que temos que desbloquear e que proxecto como tal terémolo xa en riba da mesa o ano que ven para poder pedir os permisos canto antes. Ademais, xa a volta do Nadal anuncia reunións coa veciñanza en todas as parroquias. Tamén fixo balance deste 2025 a alcaldesa de Marín. María Ramallo asegura que este foi un ano frutífero na xestión municipal. Do lado dos obxectivos cumpridos, destacou obras como as da Avenida de Ourense, de Concepción Arenal ou a da Rúa da Ponte, que asegurou avanzaron na transformación urbana da vila. De cara ao futuro, Ramallo destacou a súa preocupación pola falta de vivenda e apuntou a necesidade de intervir nas barriadas. Sobre a gran obra desenvolvida no Concello Auditorio, agarda que estea rematado a principios do 2026. Para María Ramallo, 2025 foi un bo ano no Concello de Marín. Creo que fue un año fructífero. Dicen que la parte política y los equipos de gobierno solo hacemos obras cuando llegan las elecciones. Yo tengo que decir que en nuestro caso la regla se rompe. A alcaldesa falou das grandes obras executadas nas principais vías do municipio, a Avenida de Ourense, Concepción Areal e Rúa da Ponte. Todas foron cofinanciadas con outras administracións. Marín en estos momentos no hubiera experimentado la transformación urbana que tenemos si no hubiera sido por la ayuda de todos los fondos europeos que fuimos recibiendo y gestionando, tampoco sin la ayuda exterior de todas las administraciones, tanto el Ministerio Fomento, ahora Transportes, como de la Consellería, distintas consellerías de la Xunta de Galicia, como de la Diputación de Pontevedra. Ramallo explicou tamén outras actuacións que o Concello pretende executar con cargo a novos fondos europeos. Desta volta centraránse nas barriadas de Marín. Planteamos actuar en la barriada de La Cañota, en la barriada de San Pedro, en la barriada Virxe do Carmen y sobre todo conectar estas zonas desde el punto de vista de las urbanizaciones que las rodean, pero también de su conexión interna. A problemática da vivenda tamén está sobre a mesa. A alcaldesa confirmou que a Xunta xa licitou o plan para desenvolver 400 vivendas na zona de Ezequiel Masoni e San Pedro. Ademais, a intención do goberno local é potenciar tamén a vivenda privada. Pretendemos tanto sacar adelante edificación privada, es decir, facilitarle a los promotores suelo de acceso directo a través de una licencia, pero también con la Xunta. Ayer ya salía a licitación un poco, bueno, pues la redacción de ese plan que hay que plantear ahí, y para nosotros nos parece que es una zona estratégica hacia donde tiene que desarrollarse Marín. En canto a maior obra desenvolvida polo seu goberno, o Auditorio, María Ramallo asegurou que a obra civil se entrega este venres. Os traballos céntranse agora no equipamento do edificio e a intención é que entre en funcionamento a comezos do 2026. Yo espero que a lo largo de las distintas semanas de enero le vayamos dando las últimas pinceladas y luego las asociaciones de Marín lo que me demandan es una jornada de puertas abiertas porque la gente quiere ver, y luego nos va a quedar en el debe la parte de ponerlo bonito por fuera, la parte del ajardinamiento, tener esa parte sobre todo pegada donde están esas canchas que ya están muy deterioradas, eliminar las canchas y poner ahí una cancha nueva, bueno, ese entorno. Os avances no plan de pavimentación das parroquias, actuacións de mantemento do lago Castiñeiras coa colaboración da Fundación Xoán 23, o estado das obras no río Lameira ou o compromiso de renovar a grada do Estadio Municipal de San Pedro son outras das actuacións destacadas pola alcaldesa. Pois neste balance, María Ramallo tamén se referiu a outro dos proxectos polos que apostaba o seu executivo, o aparcadoiro soterrado no Parque Eguren. A rexedora explicou que actualmente está parado. Segundo Ramallo, non se trata dunha proposta interesante para as constructoras e moi difícil de abordar con fondos do Concello. Hicimos muchos estudios de viabilidad, hablamos con empresas que se dedican al sector y nos es muy difícil plantearlo. Y termino como empecé, porque nosotros no nos podemos embarcar
desde el punto de vista económico, a lo mejor un ayuntamiento grande, esto le pasa a Vigo, a Pontevedra, bueno, pues el ayuntamiento pone 2, 3, 4 millones de euros y el negocio es equilibrado y te puedes embarcar. Nosotros no podemos hacer eso de momento. Entonces, hasta que nosotros tengamos un poco el escenario financiero de cómo acometerlo, pues lo vamos a dejar en stand-by de momento. Un accidente múltiple rexistrado a primeiras horas desta mañá na autovía do Barbanza deixa 4 persoas feridas, todas elas de escasa consideración. O sinistro produciuse ao redor das 8:30 da mañá no punto kilométrico 28 en dirección Ribeira, o seu paso pola parroquia boirense de Lampón. Por causas polo de agora descoñecidas, un dos vehículos implicados na colisión chocou contra a mediana da autovía. Outros vehículos que circulaban nese momento pola vía colidiron contra ese primeiro turismo ou entre sí, sendo en total 5 os vehículos implicados. A consecuencia do choque, 4 persoas resultaron feridas, polo que foron trasladadas en ambulancia ata o Hospital do Barbanza, aínda que o seu estado non reviste gravidade. Ata o lugar do sinistro desprazáronse numerosos equipos de emerxencias, entre os que se atopaba persoal do Parque Comarcal de Bombeiros de Boiro, Policía Local e Protección Civil e unha dotación da Garda Civil de Tráfico que se encargou de realizar o correspondente atestado. Durante os traballos de retirada dos vehículos e a limpeza da vía, a circulación estivo regulada nesa zona do accidente. Seguimos con outros asuntos. As obras da nova Casa da Cultura de Boiro que se están a executar estes días tiveron hoxe un avance importante coa demolición da vella estrutura do edificio. Os traballos foron seguidos de preto polo delegado do Goberno, Pedro Blanco, que se achegou a Boiro para comprobar a súa marcha. As obras, cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, contan cunha axuda de máis dun millón de euros do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos do Goberno de España. Aínda que os traballos de mellora da Casa de Cultura xa se iniciaran hai uns días, na xornada de hoxe tiveron un avance importante coa demolición da totalidade da vella estrutura. Para comprobar a marcha das obras, unha delegación encabezada polo delegado do Goberno, Pedro Blanco, e o alcalde, Xosé Ramón Romero, achegouse á zona. O proxecto, cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, suporá a transformación integral do centro cultural, ampliando a súa superficie ata os 3.000 metros cadrados para adaptarse ás novas necesidades do Boiro de hoxe. Esta semana vai cumplir o mes que empezaron estas ansiadas obras de rehabilitación e ampliación da Casa da Cultura, unha obra moi demandada que vai darlle un plus, non, ao que é a programación cultural no noso concello, onde dende o ano 2019 incrementamos máis dun 200% esa programación cultural, e isto vai ser pois a guinda do pastel, non? Unhas instalacións que foron feitas tamén por un goberno socialista alá en 1988, que cumpleu unha función moi importante a nivel cultural en Boiro durante estes 40 anos, pero bueno, que era unha instalación xa neste momento obsoleta para este siglo que estamos vivindo, donde o auditorio non cumplían as condicións mínimas para albergar todo tipo de actividades culturales, e tamén, como non, por capacidade, non? E basicamente ten dúas partes, unha parte de obra nova, que va a ser o auditorio como peza singular para dar servicio a as novas necesidades que ten Boiro a población, como xa comentaba o alcalde, e a outra parte é a rehabilitación de todo o que era o antigo edificio, a parte que non é auditorio, que se transforma nun espacio, unha biblioteca pensada onde habrá unha parte para libros, como entendemos todos, pero hai unha parte para xente nova, para novas tecnoloxías, para ter informática en espacios, ca calidad necesaria. A reforma do edificio conta cunha axuda de máis de 1 millón de euros do programa de impulso á rehabilitación dos edificios públicos do Goberno do Estado. Hai que reconocer que o PIREP, que leva deixado en Galicia 50 millóns de euros, neste caso en concreto aporta 1,5 millón de euros. E aporta 1,5 millón de euros para unha desas obras que fai falta para este Boiro do ano 2025. Un Boiro donde se exixe ou necesita ou require unhas novas instalacións además que sexan moi respetuosas co que é o medio ambiente, donde haxa unha eficiencia enerxética que é a que vai ter este edificio, e polo tanto, cada vez que Boiro solicita ou demanda
a colaboración do Goberno de España, aquí estamos. Durante a súa visita a Boiro, o delegado do Goberno puxo en valor tamén os fondos que o Goberno do Estado destinou nos últimos anos ao municipio, que cifrou en máis de 3,6 millóns de euros, con actuacións destinadas á modernización do centro comercial aberto, o impulso á digitalización do plan único e a súa eficiencia enerxética a través do IDEA ou a dinamización turística, co plan de sostibilidade do Barbanza, entre outros. E o Concello de Pontevedra pon en valor o dinamismo económico da Avenida de Lugo. O supermercado Lidl, instalado xa nesa zona, trasladou ao goberno local o seu interese en ampliar as súas instalacións na parcela que ocupa. A súa intención é construir un aparcadoiro soterrado. Iso sí, polo momento, a consulta urbanística tramitada non reúne os requisitos exixidos pola norma municipal. O supermercado Lidl da Avenida de Lugo de Pontevedra quere aumentar as súas instalacións. Un estudo de arquitectura presentou no Concello unha consulta urbanística en nome da cadea alemá. O Lidl que está localizado pois na Avenida de Lugo número 100, que agora mesmo está desenvolvendo a súa actividade con normalidade, o que nos formula é que se lle fai curto o estacionamento que ten ali e o que pretenden é derrubar por completo a edificación que ali teñen para construir na planta baixa tamén un estacionamento. O novo aparcadoiro soterrado complementaría o que teñen actualmente en superficie, pero a intervención, tal e como está plantexada, din dende o Concello, non se axusta á norma municipal. Considérase que a proposta non é compatible, porque neste caso pois incumplen un parámetro de altura máxima de 6 metros. Deberían presentar, non sei o que considerábamos na comisión, deberían presentar unha nova proposta na cal se adapte a este requerimento máximo dos 6 metros e tamén a distancia de lindeiros, que neste caso pois debe ser de 3 metros segundo establecido polo plan xeral. Iso sí, a porta non está pechada para este proxecto, que tamén tería que contar co informe favorable de Augas de Galicia. Pola súa banda, Ouviña destacou o dinamismo desta zona da cidade. Esta zona da Avenida de Lugo ten un interese altísimo. Aquí houve agora mesmo hai multitude de negocios relacionados tanto coa restauración como cos supermercados, como con actividades de todo tipo. A verdade é que nos parece que é interesante que este tipo de actividades pois se movan, que ao final pois tamén representa un crecemento da cidade. Bueno, a volta da publicidade coñeceremos os detalles dese Belén que un veciño de Ribadumia ten instalado na súa casa. Hai 18 anos que ten este nacemento na súa propia vivenda e non deixa de medrar, chega xa aos 40 metros de superficie. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Vilagarcía contratou a redacción do Plan de Emerxencias Municipal. O novo documento vai substituir o anterior, redactado no ano 93, e deberá estar listo en 6 meses. Dende Rabella apuntan que o novo plan establecerá un mapa de riscos e os protocolos de actuación dos distintos servizos. Así, a empresa adxudicataria terá que realizar unha exhaustiva recompilación e análise das infraestructuras críticas do Concello, dos riscos potenciais, da poboación vulnerable e dos recursos cos que conta o municipio para facer fronte a calquera emerxencia. Con este obxectivo realizará unha cartografía básica de todo o Concello e manterá reunións cos servizos municipais como Protección Civil, Policía Local, Obras, Medio Ambiente ou Electricidade e con empresas concesionarias e axentes externos como a Policía Nacional, Urbaser, a Autoridade Portuaria ou o Consorcio de Bombeiros. Despois, a empresa elaborará un inventario dos medios e recursos municipais e supramunicipais e proporá unha memoria e estrutura organizativa das emerxencias para que quede establecido un protocolo de actuación adaptado aos cambios que rexistrou a cidade. O plan deberá ser aprobado polo Pleno Municipal e finalmente validado pola Xunta. O contrato coa empresa adxudicataria, cun orzamento de case 17.000 euros, contempla tamén o deseño operativo dun simulacro.
Seguimos con outros asuntos. A conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, asistiu esta mañá á inauguración da ampliación da Escola Infantil do Parque Empresarial da Tomada, na Pobra. A actuación realizada contou cunha achega da Xunta duns 240.000 euros. As obras levadas a cabo permitiron dobrar a súa capacidade ata acadar as 80 prazas. Acompañada do director de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rey, o alcalde José Carlos Vidal e a directora da Entidade de Conservación do Polígono Industrial da Tomada, Isabel Cañas, a conselleira de Política Social, Fabiola García, asistiu esta mañá á inauguración das obras de ampliación da Escola Infantil do Parque Empresarial Pobrense. A actuación realizada permitiu crear 2 novas aulas que ampliarán o servizo en 40 prazas máis, para así atender a preto de 80 cativos, non só da localidade, senón de toda a comarca. Hoy celebramos el fortalecimiento de un proyecto social que tiene un impacto directo en la vida de muchas familias de esta comarca. Contar con una guardería en un polígono industrial no es habitual y en el de Atomada nos sentimos orgullosos de poder ofrecer este recurso. Gracias a la ampliación de 40 nuevas plazas, que se suman a las 38 ya existentes, muchas familias podrán conciliar mejor su vida laboral y familiar. Un objetivo que desde la Junta Directiva de la Entidad Urbanística de Conservación del Polígono consideramos prioritario para favorecer el bienestar de los trabajadores que aquí se asientan y de la comunidad y de la comarca del Barbanza en general. Estas actuacións suporán dar un paso máis en materia de conciliación. E isto lévame ao segundo motivo polo que estas obras son esenciais. Porque a ampliación do servizo fortalecerá, sen lugar a dúbidas, o tecido industrial da Tomada. Durante a súa intervención, Fabiola García destacou o investimento da Xunta, que destinou a este fin uns 240.000 euros, froito do compromiso do Goberno galego de apoio á conciliación. A verdade é que é un auténtico prazer para a Xunta de Galicia poder pisar, poder comprobar sobre o terreo como se construyen cada vez máis e máis servicios sociais, pero sobre todo novas instalacións que llevan a dar pois ese futuro ás xeracións máis novas de Galicia, a todos os nenos de 0 a 3 anos que nestos momentos xa están disfrutando destas instalacións que no seu día tamén foron financiadas coa Xunta de Galicia a través de ese plan de construción de escolas infantís nos polígonos industriais, que, como ben saben, foi unha iniciativa pioneira e novidosa a nivel nacional porque o obxectivo da Xunta de Galicia, pero tamén de toda a asociación de empresarios, era dispoñer desta escola infantil ao carón dos postos de traballo de moitos homes e mulleres que traballan neste polígono. Co cal, ampliar novas prazas, crear máis oportunidades para os máis pequenos é un obxectivo compartido por todos os empresarios deste Concello da Pobra, pero tamén pola Xunta de Galicia. E o presidente da Federación Galega de Confrarías, Xosé Antonio Pérez, valora de xeito preocupante os resultados das negociacións das cotas pesqueiras pro vindeiro ano. Segundo el, nas negociacións volve evidenciarse unha falta total de consideración con Galicia, que ve reducidas as posibilidades de pesca da xarda nun 70% ou no caso do lirio un 41%, así como recortes importantes noutras especies como é o caso do abadexo. Pérez amósase indignado por esta situación, sinalando que o sector pesqueiro galego non quere vivir de subvencións nin axudas, desexa vivir do seu traballo, que é pescar, e conseguir o sustento das súas familias. Segundo el, hai peixe, pero non o poden pescar debido ás negociacións entre países que nin viven nin saben do mar e que se moven por intereses non relacionados con este sector. O Belén de Francisco Martínez, veciño de Ribadumia, celebra a súa maioría de idade. E agora 18 anos que este home comezou a darlle forma a este nacemento que non deixa de medrar. Coa última ampliación, rolda xa os 40 metros cadrados con diferentes escenas e representacións, todas elas con figuras en movimento. Para conseguilo, Francisco leva todo o ano traballando e xa ten en mente novas melloras de cara ao ano que ven.
Hai agora 18 anos que Francisco poñía as primeiras figuras no seu Belén, na súa casa en Ribadumia. O seu nacemento faise maior de idade neste Nadal cunha nova ampliación. Estamos falando a cerca de 40 metros. E con case 40 metros cadrados, o seu Belén non deixa de experimentar cambios. Este ano, aproveitando esa última ampliación, Francisco incorporoulle varias novidades, entre elas a instalación de lámpadas repartidas por todo o conxunto. Pois lámparas que parecen velas, outras pixenlle luz fija, pero máis puxen en velas, que non había como se fora lume. Tamén transformou os distintos muros, agora cubertos de pedra, cambiou tellados nas casas ou deulle unha volta ao tapiz, agora de herba. Procurín melloralo, como por exemplo as casas todas, tiñalle todo o musgo todo por riba, saquinlle o musgo todo canto tiña por riba a todas. Tamén tiñalle musgo tamén o piso, e saquinlle todo, metiñe todo artificial, luce máis, bueno. Uns traballos que arrancaron nada máis rematar o pasado Nadal e nos que estivo ocupado todo o ano. Teño unha banqueta aí, un pouco sentado, outro pouco de pé, pois foche facendo hasta que din máis menos un toque de remate. Con todo, recoñece que ten aínda moito traballo pendente porque unha intervención médica impediulle facer todo o que tiña previsto na zona da última ampliación. Prácticamente aínda está sin terminar, porque tuve que operarme, entonces tuve que facer unha pausa. Pero espero continuala po ano que está a porta. Xa coa vista posta no ano que ven, a súa idea é incorporar máis figuras e movementos e tamén novas construcións. Penso facer un muiño xa, poñer un muiño aí de agua, de pedra. E como manda a tradición, por aquí xa pasou moita xente, moitos veciños de Ribadumia e tamén de outros puntos da zona que non queren perder as novidades que ano a ano lles ofrece o Belén de Francisco. As portas da súa casa, di, sempre están abertas. Timbrar o timbre, nada máis. Aquí normalmente estamos na casa, se non estou eu, está a muller, e a muller tamén non sabe poñer a funcionar. Así que xa saben, se pasan por Ribadumia, Francisco, a súa familia e o seu Belén agarran por vostedes na Gándara. E falamos tamén da Andaina de Belén de Cumes, celebrada en Lousame este pasado domingo baixo a organización do propio Concello. Nela participaron máis dun cento de persoas, entre as que se atopaba un numeroso grupo do Club Trabandainas de Noia. Como é costume, tivo o seu inicio nas inmediacións do Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra para posteriormente iniciar unha camiñada circular de 14 kilómetros, achegándose a distintos enclaves do municipio, como é o caso da Silva ou as minas de San Fins. Neste último punto fíxose a parada de rigor, non só para repoñer forzas, senón tamén para visitar o museo, aberto especialmente para a ocasión, onde estaba montado o tradicional Belén de Cumes, un nacemento composto por figuras de gran tamaño que cada ano se monta nun lugar especial do municipio. Pois así rematamos de contado o programa de entrevistas Falemos e a actualidade que xa saben continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.